Vas a ver, o entruido é de raíces. O entruido é. Con L no. Que é con L, no. O entruido é de raíces. Ten raíces inglesas, é un dos máis antigos de toda España e fai alusión á invasión dos franceses aquí, vale? Co cal, o exército dos panos simula o exército francés e a tropa que vai detrás facéndolle burla ao exército dos panos son os que fan alusión aos oficios que agora mesmo non, pero antiguamente levábanse labradores, rabechadores, todo eso, e fai alusión aos traballos que había na zona e facéndolle a burla ao exército que viñan a invadir. Eso é o máis básico do entruido. Sí. Ahora tens que volver a empezar. Conto máis. A ver, o último ano que se fixo foi no 1964. Recuperámoslo no ano 93 e a partir do ano 93 estámoslo facendo cada 5 ou 6 anos, máis ou menos, dependendo da xente. Este ano, por exemplo, aquí na parroquia había pouca xente, contamos que a xente dos outros lados que antiguamente si se facía en tres lugares, tres parroquias do concello, que era Busto, é dicir, a parroquia de Corzón, a parroquia de Beba e a parroquia de Arcos. No único que fui quedando foi na parroquia de Arcos, que foi o último ano que foron, no 64. É moi básico ir o día da feira e seguimos conservando a tradición de ir aldea por aldea e porta por porta como se facía antiguamente. Antiguamente dabanche de aguinaldo filloas, chourizos, carne, e agora mesmo o que dan o que máis dan son cartos. Mais non, dan poucos, pero algo dan. Seguimos tendo casas ainda de filloas e de orellas, de ovos, bueno, todo nos vale, non é un interese económico, senón é para non perder a tradición que temos. E a pouco máis hai que contar. Bueno, hai que contar moito máis, pero normalmente o exército dos panos deben de ser entre 16 e 20 personas, mínimo. Despois, dependendo, os que fan alusión aos oficios, andamos entre os 25 e 30 personas. Antiguamente levábanse, facíase un carro de vaca simulado que tiraban dúas personas que eran os bois, levábase un arado romano, un arado de madeira para esa profesión, iba o cereiro que levaba un cortizo, o rabechador, normalmente levaban formigas para lle meter a xente, que eso tamén da última vez fíxose, pero agora vamos a empezar a extinguilo. O cura para facer a burla ao clero, iba, bueno, médicos, vai diante xa o general, un abandeirado diante exactamente, que a bandeira antiguamente de España, cos seus símbolos da época, e agora levamos a de Galicia de España. Detrás, protexendo o general, vai unha parexa da Guardia Civil, e detrás vai o general e o exército dos panos. Normalmente o general aquí antiguamente, moi antiguamente, iba a cabalo, o general solo, e esa tradición de ir a cabalo foise perdendo, vale? E agora vanse todos a pés. A diferencia que había, por exemplo, cando se facían nas tres parroquias, nas parroquias máis do interior, que era Busto e Beba, ou Corzón e Beba, nesas iba o general a cabalo. Na parroquia de Arcos moi poucas veces foi o general a cabalo. É unha cousa moi similar ao dos cabaleiros do Ulla, vale? Pero, sin embargo, por los datos que temos, este é un dos máis antigos de España que se conserva máis, senón entendo que no do Ulla tamén no seu día levarían a tropa detrás, como nos chamamos, para facer alusión, e eso eles perderon, simplemente fan o que é o dos generais. E bueno, é o que hai, sí. Esperemos non perdelo. Vos podes un cachiño para ensinar aos rapaces como se facía antes. A ver, ei, a ver, aí vai. A ver se já vai ter uma vara. Sentamos aí.
Cantos anos tendes xa? 101. E eu estou fazendo durante 4 anos. Outros tantos non há de facer, pero algún máis sí, Cando que era muller e por culpa daquel tombo enfadouse a condenada e por culpa daquel tombo botoume fora da casa. Os chuchos non moverá, ¿Qué pasa, hombre? Pon a esposa aquí, bien. Cuidado ahí, cómo vais a la pala. Sí, veña. A usted o que ten a un ras. Un ras aquí. Moita temperatura. Chama un blog analítica. Ai, me cago, ya que